Hola, eu son César Rama García, ou Cés, ou César, o que queirades. Bueno, eu levo falando galego desde que era pequeno, porque na miña casa sempre se falou galego, sempre me falaron galego. Tomei consciencia da importancia de falar galego porque a hora do corrollo de estar en TikTok e ser reconocido, entre comillas, pois fíxome darme conta de que ao fin e ao cabo, pois, falar galego está percibido como algo como a veces hasta extraño, sabes? Que hai moita xente que pon un valor que fale galego, sobre todo rodeado de ambientes que non o falan, que falan solo castelán. E nada, pois para a xente que teña ganas de aprender galego, falar galego, pero que non dá dado paso, que non se atreva tal, pois eu animolles a que den o paso, que aínda que se sinta un pouco raros, raras ou rares, pois no seu entorno falando esta lingua, pois ao fin e ao cabo merece a pena. Está moi ben.